No ano 2012, Mariana e o seu irmán recibiron herdanza dunha tía. Ademais de cartos e varias propiedades, a afinada deixoulles unha débeda que tiña pendente de cobro. Un diñeiro que unha empresa tiñalle que pagar a ela, pero que aínda non se recibiu nin existe ese diñeiro porque se ten que xenerar. A súa tía vendeu a Finsa no ano 2009 unhas participacións que tiña noutra empresa, Hermanos García Reboredo. O acordo estipulaba o pagamento inmediato de algo máis de 46.000 euros. O resto dos cartos serían abonados en cotas anuais. Cando a muller faleceu no ano 2012, tiña aínda pendente de cobro 416.000 euros. E aquí está o miolo do calvario que están a vivir os herdeiros. Facenda non está satisfeita co que xa pagamos e quere que paguemos por ese diñeiro que aínda non recibimos, que aínda non existe, non é que este ali almacenado nunha caixa e teñamos 400.000 euros dispostos a nosa, que é o montante, no, da suma, dispostos a nosa disposición. El e o seu irmán creen que non se trata dun erro, senón dunha mala práctica por parte da Axencia Tributaria de Galicia. O fisco reclama a cada un deles 75.000 euros máis intereses por un cobro que aínda non percibiron e que moi probablemente nunca perciban. Calculamos que teríamos que esperar 180 anos, o sea, nin nosos descendentes máis próximos o cobrarían nunca. Coas contas do seu irmán xa embargadas e coas súas apiques de estalo, esta Vila García reclama a Facenda que agarde a que se dite sentenza antes de continuar cos embargos. Segundo indica, a Axencia Tributaria está aplicando o regulamento de transmisións patrimoniais cando na realidade debería tratarse dun tributo de sucesións. Agora cree que é o momento de que se faga xustiza. Temos a lei do noso lado, temos razón o que decimos nós, entonces creo que temos dereito a que non se nos xulgue como culpables antes de como que estamos evadindo impostos. Con todo, a xustiza podería tardar varios anos en resolver o caso. De momento, Mariana e o seu irmán enviáronlles as cartas ao presidente da Xunta e á valedora do Pobo pregándolles que atendan á súa situación límite. Polo de agora non obtiveron resposta.